Señor presidente, de momento en función, ¿no? Pode que algún día non sexa só en función. Señorías, señor portavoz, compañeros e compañeras do Grupo Socialista, señor portavoz e compañeros e compañeras do Grupo do BNG, os meus compañeros e compañeras que lles vou decir, o sea, sobra, non? Que os mencione. Nos presentamos unha enmenda de adición a esta iniciativa do Grupo Socialista, é que en realidade é unha contribución que pretende simplemente atar algunha mosca polo rabo, non? Como din os paisanos. Da mesma maneira, con a mesma intención, non? Que explicitou o portavoz do BNG, que era a da súa enmenda, non? Vir acotando as cousas. Porque no que se refire a todo o plantexamento de iniciativas, a argumentación, toda a exposición feita por polo compañero Abel Losada, e máis tamén a feita polo compañero Jorquera, o Francisco Jorquera, o Paco Jorquera, pois como a suscribimos plenamente, non a vou repetir, non? Está feito, está dito, non? Entón, de que se trata? Trátase de que tamén na nosa relación populista, na nosa actividade, na práctica populista do Grupo da Alternativa Agraria de Esquerda, tamén seguida por Esquerda Unida de Andalucía no Goberno Andaluz, e tamén seguida por a Esquerda Unida, Izquierda Unida nas Cortes do Estado, tamén por Esquerra Unida de Cataluña en Cataluña, tamén, etcétera, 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 porque los populistas somos nosotros. Bueno, pois na nosa populista actividade de interlocución coas plataformas de afectados por toda esa serie de danos colaterais, que son simplemente danos colaterais, como na invasión de Irak, provocada pola política benéfica para restaurar a democracia en Oriente Medio e para preservar el espolio del petróleo por outras cosas que está practicando o Partido Popular, pero non Irak, sino en Galicia, colonia interior, pero colonia fin a cabo, e non xampú, nin desodorante. Pois isto, a nosa interlocución coa plataforma de afectados, tomamos nota algunhas cousas que nos parece que ademais están nas súas reivindicacións, e concretamente no documento no que os traballadores a través dos sindicatos representativos presentan peticións á Asamblea Xeral de Xuño para a transformación inmediata en fundación de carácter especial do que a obra social, etc. etc. Entón, do que se trata é de unha enmenda que di que a Xunta de Galicia elaborará un plan de financiamento, enmenda de adición, conducente á conversión da referida social nun ente público autónomo e capital público mixto para garantir a súa pervivencia coa mesma natureza originaria e a súa non apropiación por ningunha entidade financeira. Quero adiantarme a decir que isto foi unha maneira de expoñer a cousa ou a intención de que sexa algo que quede amarrado ao carácter de entidade non capitalista, non aos fins de unha entidade que non sexa de economía social, non? E preferiblemente con intervención do sector público, pero que nos estamos dispostos a reformar esta redacción, porque o núcleo da cuestión é o que acabo de expresar, e sobre todo que haxa un plan de financiamento e que vayan e que se xa garantida a pervivencia na mesma natureza originaria, non apropiación por ninguna entidade financiera. Se mañán o Banco Santander se fai cargo de Nova Galicia Banco por un euro, por dous euros, ou por lo que raio sexa, que o destino máis probable, se non o Banco Santander, que aquel outro ladrón polo estilo, deses que nunca están na cadea, pois entón evidentemente lo que se trata é que non diga a fundación, Caixa Galicia, a fundación. Está claro que a intención. E ademais, porque vai na liña da reclamación que facían os traballadores, aos seus representantes, da recompra
da participación de Caixa Galicia no Galicia Banco. E paro, porque se vai pagar o tempo. Únicamente quero decir que algún día, se me permite o señor presidente en funcións, engadir isto como unha reflexión, non como acusación. Algún día alguén será capaz, confío en que alguén sexa capaz de explicarme como pode acontecer que nunha autonomía como a galega que comezou en 1981 e onde unha determinada forza política ou conglomerada de forzas políticas despois refundidas nunha soa gobernaron do 81 ao 87, do 89 ao 2005, do 2009 ao 2013 e do total 26 anos dun período de 32 e o fixo moi ben, como se podrá explicar, se alguén é capaz de explicarmo como o goberno tripartito do 87 ao 89 e o partido 2005 ao 9 en 6 anos puderon destruir en 6 anos todo ben feito polos outros gobernos en 26 anos até deixaren a fatídica herdanza famosa, é dicir, un país en situación agónica. A mí saben o que me recordo. Un famoso chiste racista, xenófobo, lusófobo, antiportugués, que circulaba nos medios moi parecidos aos que teñen orixe en moitas das familias do partido gobernante en Galicia, cando estaba na universidade, máis ou menos, que era dos chistes antiportugueses, un avión que había un cemiterio portugués onde había unha lousa enorme que puña: aquí xacen 857 esforzados soldados portugueses vítima de 4 canallas traidores soldados españoles. É algo por estilo, ¿verdad? Moitas gracias, señor Beiras. Grupo parlamentario autor da proposición de lei, señor Losada. Ai, perdón.